Como sabedes, dende o goberno local marcámonos como obxectivo ao longo dos últimos anos recuperar e rehabilitar as antigas escolas unitarias para convertelas en locais sociais, que estén a disposición dos veciños e veciñas do noso municipio e que actúen como axentes dinamizadores desde o punto de vista cultural, social, etc. Non? Somos os trasnochadores de Leume, somos 16 componentes, mujeres e hombres. Os trasnochadores sempre estuvimos cantando desde hace muchos años. No teníamos local, como pasa con otras sociedades del pueblo, que no había locales. Y hasta que nos ofrecieron este local. Y bueno, las actividades a mí me parece muy bien que todos los locales públicos se les dé un uso. Y para nosotros, pues esto es un uso muy adecuado. Yo soy usuaria del centro y la verdad es que estamos muy contentos porque tenemos todas las actividades, tenemos pilates, tenemos yoga, tenemos teatro, exposición de fotos y se nota más ambientes y la verdad que todo perfecto. El ayuntamiento pues decidió, por medio de la Diputación, pues darle un cambio a todos estos edificios. Desde entonces vienen rondallas, cursos de formación, de cocina, esas cosas. Bueno, pois ahora estamos diante da última delas que queda por rehabilitar, que é a Escola Unitaria de Centroña, despois de que o fixéramos ca de Campolongo e ca de Nogueirosa, unha obra que será posible grazas ao apoio da Deputación Provincial da Coruña e polo que as dúas administracións vamos a aportar máis de 300.000 euros para facer realidade este proxecto e para que os veciños e veciñas, xa non só de Centroña, sino de todo o noso municipio, pois poidan desfrutar dunha instalación que se vai poñer a súa disposición para todo aquilo que consideren e que precisen, que, como dixen antes, axude a dinamizar o rural, a facelo máis sostible, a que gañe población, a que se podan prestar mellores servizos, a que poidamos trasladar tamén para aquí actividades culturais e de lecer e non as fagamos todas no casco urbano. Por lo tanto, esa aposta do goberno local que, como dixen, iniciamos hai anos, sigue vixente e será unha realidade ao longo dos vindeiros meses.